Aí está a saída do Real Cruz Celta ao terreo de xogo. Xuntos da man, os xogadores vigueses saltan o rectángulo de Riazor. Na súa saída ao campo, o recibimento do público que acude hoxe ao campo coruñés. División de opinións, hai asubíos, pero tamén hai aplausos. E agora o Deportivo da Coruña é quen toma o seu sitio no rectángulo de xogo, a saída do cadro deportivista. O equipo de Xosé Manuel Corral, pois digamos que con lucidez das bancadas, con esa saída do cadro coruñés, pois miles de rollos de papel higiénico que foron caendo sobre o campo. Aí o teñen nun dos fondos do estadio de Riazor, onde caeron sobre o campo eses rollos que botaban os cigareiros deportivistas. Este é o trío arbitral, composto por Juan Manuel Brito Arceo, Consiado Tinerfeño, que vai ser o encargado de dirigir a contenda, axudado nas bandas por González Rodríguez, tamén Tinerfeño, e Fernández Rodríguez do Colexio Andaluz. Vai ser o cuarto árbitro, Pérez Riverol. O trío arbitral e a formación titular do Deportivo, a formación deportivista, e xa están nos seus bancos tanto Deportivo como Celta, os suplentes xunto aos seus adestradores. Mónica Martínez, que pasa co Deportivo? Efectivamente, xa están todos colocados no banquiño. Tranquilidade, os fotógrafos faceño de fotos. E dicir unha anécdota, unha rapaza que xa ia a facer as fotos cos xogadores do Deportivo dos titulares choraba desconsolada ao estar aí cos seus xogadores favoritos. Pois aí está o banco deportivo. En canto ao banco do Celta xa tomou o seu sitio Javier Ureta. Óscar. Javier Ureta, que xa está de pé tamén o delegado do Celta. Achégase Richard Díaz para coller as súas luvas. O adestrador que está posando polos compañeros gráficos. O resto da expedición sentados. Érguese agora Alvarito, que vai cara ao curruncho. E todo listo, todo a punto tamén no banco do Celta para que isto dé a comezo. Pois aí está a fotografía oficial. E hai un protagonista tamén no palco con Sergio del Pon, Juan Sánchez, que quedou fora da convocatoria do Celta. Adiante, Sergio. Sí, hola, Juan, buenas noches. Hola, buenas noches. Me imagino que para ti será un poco de tristeza no poder estar en los céspedes, ¿no? Sí, la verdad es que sí, porque ya ves el ambiente que hay y últimamente los derbis se me han dado bien y bueno, pues tenía esperanza de por lo menos poder disfrutar algunos minutos, ¿no? ¿Te molestó mucho la decisión de Irureta de mandarte a la grada? Yo creo que a cualquier jugador le molesta el quedarse fuera de la lista y yo no voy a ser menos, ¿no? Por lo tanto, respeto su decisión, pero bueno, no me queda más remedio que resignarme y nada más. Rápidamente, Juan, un pronóstico. Yo creo que vamos a ganar, pero difícil, ¿no? Pero vamos, yo creo que se va a ver un buen partido, porque los dos equipos tratan bien el balón y juegan muy ofensivamente, por lo tanto vamos a ver si ganamos. Gracias a Juan Sánchez. Adiante, Víctor. Pois está piques de iniciarse o partido en Riazor. Vai ser o Deportivo que empoña o balón en xogo no campo coruñés. Brito Arceo, que está consultando o seu reloxo neste momento. Un minuto de silencio que se está guardando no estadio coruñés. Tanto antes que falaba Sergio del Pon con Juan Sánchez, que de feito decía un poquinho molesto por perderse este partido. Juan Sánchez é un dos máximos goleadores do Celta, da historia do Celta, nos partidos derbi ante o Deportivo. Juan Sánchez conseguiu 3 goles nesa historia. Podemos confirmar, Sergio, este minuto de silencio por lo que se guardou? Sí, por o señor Rafael Franco, que fora xogador do Deportivo da Coruña. Pois aí estaba, minuto de silencio que xa finalizou. Sergio del Pon confirmaba desde o palco presidencial. Están Glusón, está Solmiña preparados para o inicio do partido. Vai ser o Deportivo que empoña o comezo o primeiro derbi galego da temporada, primeiro choque entre galegos que se vai a disputar en Riazor coa presencia da Televisión de Galicia. Brito Arceo agora sí, xa consultando co seu asistente, pedindo ok tamén para os bancos, mirando a situación de todo o mundo dentro do terreo de xogo. E aí está, comezou o partido en Riazor, movendo a pelota o conxunto coruñés. E Ponisel tratou de xogar, pero tapou ben Valeri Karpin, o ruso, que tocou a pelota e saque de banda que favorece o Deportivo. Tocou Fran Mostovoy e Alexander Mostovoy, que enxoga con Ito. Karpin recuperou Fran para o Deportivo. Fran que xoga con Son. Aí está o brasileiro. A falta de Paco Salinas, pero deixa seguir o xogo Javier Manjarín. Despois sinala a falta Brito Arceo.
aplicó en principio a lei de vantaxe, pero posteriormente, cando comprobou que o Deportivo non continuaba coa pelota, sinalou esa falta do capitán céltico Pachi Salinas. Aí está a repetición da xogada da primeira falta nos primeiros segundos de partido. Xoga Flavio con Mauro Silva, o capitán do Deportivo, que retrasa para Elder. Elder buscou a Bonisel. Bonisel deixa para Songo, o porteiro do Deportivo, que tivo que sacar a pelota. Haberá salto aí entre Salinas e Lusón, pero recupera o Celta no medio campo. Xoga Verges, vai no en defensa con Óscar Vales. Este retrasa para Ditriel. O porteiro celeste que busca o salto de Cadete. Cadete con Naivet, dous compañeiros xogaron xuntos no Sporting de Lisboa. Naivet e Cadete se volven a topar, pero agora en bandos diferentes. A pelota que saiu pola liña de banda indica o asistente de Brito Arceo que saque de banda favorable ao Celta. Saque que vai facer Michel Salgado. Buscou a Carpin, deixou o balón Carpin para Mostovoy. Carpin que xoga con Cadete, de novo Mostovoy. Pelota que toca Naivet. Bonisel, vais a Bonisel, ese balón no céspede. Fran, o recorte de Fran que trataba de facer de Michel Salgado. Os dous galegos sobre o campo vanse ver moitísimo. As internadas de Fran pola esquerda, tratará de tapalas Michel Salgado. Xoga Carpin, pero houbo falta anteriormente. Indica Brito, falta, pero vai a haber cartóns. Aí está chamando. Vamos ver quen llamamos a Mauro Silva. Cartón para Mauro Silva, que llamamos en este minuto 2 da primeira parte. A entrada de Mauro Silva, que quere cortar o xogo. Brito Arceo, este tipo de accións non quere ninguna falta dura, pois vai poñer o listón xa alto. Se desde o minuto 2 amosa o primeiro cartón Brito Arceo. Primeiro cartón do partido para o capitán deportivista Mauro Silva por esa entrada sobre Ito. E Carpin, que enxogou con Cadete. Fran, recupera Fran. Trata de movelo xogador deportivista. Vai Mostovoy. Mostovoy pode facer a deixada para Cadete, non puido. Aguanta agora con Carpin na banda dereita. E Valeri Carpin que retrasa de novo para Michel Salgado. A acción de Michel Salgado con Mauro Silva. Agora Mauro Silva que continúa. E Michel Salgado que encorta. Haberá saque de banda favorable ao Deportivo. Agora o público pedía cartón para Michel Salgado. Pero primeiro aí está a entrada. A entrada de Fran sobre Carpin. Aí non amosou, non sinalou falta o árbitro, deixou seguir o xogo. E de feito Carpin pois está sendo atendido na banda por esa acción con Fran, da que semella estáse recuperando. O recorte de Revivo, israelí que trataba de marchar, non pudo facelo. E Elder, o portugués que xoga para o Deportivo, buscou Elder no medio campo. Salmiña, o brasileiro, quere buscar ese pase para Fran, conseguiu facer o apoio. Fran, o recorte de Fran, tocou unha banda para Bonisel, a pelota que saiu. E haberá, por tanto, saque de banda favorable ao Celta. Polo momento, centrocampismo. Neste caso, o balón que non se move do medio campo, son os dous equipos os que queren conseguilo, telo dominio nese centro do terreo de xogo. E deste xeito, pois, tratar de facerse co partido. E Naivet, que enxoga con Fran. Fran trata de marchar de Michel Salgado, aguantou a pelota, pisou Fran, están tapando tanto Carpin como Michel Salgado as entradas de Fran, sabedores de que por aí é por onde ven bastante do perigo do Deportivo. Balón que conduce Ditriel, o gardameta francés do Celta, que vai sacar o balón. Vai facer o saque con Peten, un saque forte coa perna Ditriel. Así colocou o balón que tocou Elder. Verges, Rafael Verges, que busca pola banda de novo a Revivo, cortou Armando, a pelota que volve a Verges, pero indica falta o árbitro de Revivo sobre Armando. Son 5 minutos desta primeira metade en Riazor. Deportivo 0, Celta 0. Mónica Martínez no mando do Deportivo nese banco. Como se viven estes primeiros minutos?
Pois ahora mesmo tranquilidade, pero Xosé Manuel Corral nos dio o seu debut como adestrador no Deportivo, xa se levantou 2 veces, ahora mesmo está se levantando de novo, dándolle señas aos seus xogadores. Está un pouco nervioso e é lógico, é a súa primeira vez aquí en Riazor e quere que os seus homes... Pues hai falta sobre Salmiña, agarrón de Ito. Sobre Salmiña hai falta favorable ao Deportivo, aí está o agarrón de Ito. E a falta favorable ao Celta. Falta que lanza Sá Salmiña, quiso sorprender, non pudo facelo, hai saque de porta. Dicías, Mónica? Nada, decía eso, que Xosé Manuel Corral está bastante nervioso porque quere que os seus xogadores consigan a primeira victoria. A segunda victoria da temporada, pero primeira aquí no Gran Derbi galego. Besos cara a Javier Irueta, fora do banco. Como está o técnico do Celta? Bueno, de pé está fora do banco xa desde 2 minutos antes de empezar o partido. Está bastante tranquilo, salvo nesta última xogada, nesa falta de Ito, que non se me lleva moi de acordo coa posición do extremello. Pedíalle que estivera máis encima de Salmiña e dai que cometeu a falta, chegou tarde e logo pois parece ser que non quere faltas na frontal, polo que se ve no adestrador. Rafael Verges quen recortou a Flavio, quiso facelo, pero Flavio tocou a pelota e saque de banda que favorece o Celta. Estes primeiros compases, os dous equipos están un pouco tanteándose, tratando de ver quen pode levar o dominio no partido. Aí está o cabezazo de Cadete. Puido conectar ben co balón Cadete. E a pelota foi ás mans de Songo. Pelota que vai de área a área, porque agora é Ditriel que move para Pachi Salinas. Verges. Salinas. Eito. Con Maciño. Perdeu o Celta. Recupera o Deportivo. Fran que enxoga ese balón con Lusón. A entrada do brasileiro. Haberá saque de esquina. Primeiro do partido favorable o Deportivo. Temos a repetición do cabezazo anterior de Cadete. A parada de Songo. O primeiro saque de esquina do encontro favorable o cadro coruñés. A pelota que botou Salmiña. O intento de remate de Naibet. Agora vai o marroquí. E Bonisel que errou no seu intento de disparo. Chegou a darlle o balón. Perdeu aí esa opción para o Deportivo. Aguanta Mauro Silva, que endeixa para Songo. Aí teñen a Javier Irueta, como dicía Óscar Suárez, en pé, e Xosé Manuel Corral. Teñen os dous en imaxe. Pois os dous, evidentemente, con nerviosismo que se pode vivir, coa intensidade que se debe vivir este primeiro derbi galego da temporada. Bonisel con Fran. Fran que toca para Naibet. Naibet con Salmiña. A deixada de Salmiña para Naibet. A pelota que sairá pola liña de banda. O saque que corresponde ao Celta. Saque para o equipo de Javier Irueta. Lembren, na última xornada o Celta vencera por 1-0 Valencia. O Deportivo empatara en San Mamés a un gol co Atleti de Bilbao. Cadete, revivo, deixa para Mostovoy. E o árbitro detén o xogo. Bola entrada sobre Mostovoy. E algo falta favorable ao equipo vigués. Aí está a repetición. Esta é a falta que sinala Brito Arceo. Os deportivistas, un dos xogadores que máis preocupaba era Alexander Mostovoy, a súa capacidade, a súa excelente campaña que está realizando. Unha das cosas que quere tapar ben. E aí está Mauro Silva, pois tratando de coller o xogador ruso, de non deixarlle maniobrar, a pesar de que o Deportivo non é un equipo da man de Xosé Manuel Corral que queira facer marcases individuais. O Pachi Salinas, que en fixo despesa e saque de banda favorable ao Deportivo. Os dous equipos semella temerosos. Que sucede, Sergio, no palco presidencial entre Horacio Gómez e Augusto César Lendoiro? Pois polo momento os dous presidentes seguindo, me imagino, con moito nervos o partido, pero dando mostras de caballosidade e de tranquilidade nestes primeiros minutos de partido, los 10 que levamos. Son 10 minutos, efectivamente, con ese marcador de empate a 0, e aí quen xoga o Deportivo por medio de Javier Manjarín. Manjarín que se apoya en Armando, o centro de Armando que vai cortar Ito. Verges, xoga para Maciño. Maciño con Verges. O balón pola banda que quiso meter Verges, e que vai para Elder. Xoga o portugués Faino con Naibet. Naibet, Fran. O pase de Fran para a carreira de Salmiña. Na
demasiado fuerte Salmiña. Non se advertira desa situación. Agora recupera de novo Deportivo e Mauro Silva, que se apoia en Javier Manjarín. O asturiano trata de facer a entrada pola banda dereita, deixou para Fran, agora cambiado de banda. Mostovoy, que en inicio contraataque para o Celta. O replegue do Deportivo tamén é rápido, algo no que traballou nesta semana moitísimo o adestrador Xosé Manuel Corral. Mostovoy, quen quiso xogar, o corte de Naivete, saque de banda que favorece o Celta. Hai un xogador do cadro vigués tendido despois da acción anterior. Temos a repetición da entrada sobre Mostovoy. E Ito, o xogador que está tendido. E agora o interese tanto de Trier como do colexiado Brito Arceo, que está pedindo a Padiola que entre no terreo de xogo. E de inmediato Javier Ureta, que se ha mandado a hacer exercicio de aquecemento o portugués Bruno Caires, por lo que pueda pasar. Pues foi nunha acción, como viron na repetición, con Flavio, onde recibiu o golpe. Ito, xa dicía Óscar Suárez, aí está, a repetición da entrada. Al principio parecía que Ito podía recuperarse, pero vai ter que sair do campo o xogador do Extremadura, que ten que sair en principio do terreo de xogo. Ese Bruno Caires, procedente do Benfica, chegou ao Celta esperando a súa oportunidade en caso de que Ito non poida continuar. Miche Salgado con Carpin, saque de banda de novo para o Celta. Carpin, Mostovoy de novo para Valeri Carpin. O centro de Carpin, toca Cadete. O despexe de Bonisel. Salto Óscar Vales con Fran. Houbo falta favorable ao Deportivo. Esta repetición da falta de Óscar Vales. Xoga Elder. E xa está de novo no terreo de xogo. Ito recuperado. Por tanto, o xogador céltico en principio xa está en condicións. Supoño, Óscar, que volveu a súa posición Bruno Caires. Sí, se sentou con total normalidade. Se ha estado outra vez ao banco do Celta. Xogou aí Maciño, ese balón que vai para a carreira de Revivo. Israelí que trata de marchar, de Naivet conseguiu facer o recorte, o centro de Revivo, salto de Cadete, a pelota que se paseou por diante da portería do Deportivo. Hai saque de meta para o porteiro deportivista Songo. Aí teñen a Ito, xa totalmente recuperado Semella e integrado centro do campo do conxunto vigués. O saque de portería que vai facer Songo. O balón no medio campo polo que vai saltar con Fran Ito. Cadete, o portugués que xogou con Mostovoy, o lanzamento de Mostovoy. Aí un pouquinho desviado. Ese disparo de Alexander Mostovoy. José Manuel Corral fumando. Sí, Víctor, leva fumando desde que comenzou o partido, pitillo tras pitillo, cada vez que se levanta nerviosísimo. Notáselle a cara de angustia que ten, manda os xogadores defender ben. É un fumador realmente preocupante, José Manuel Corral, que leva todo o día, pues prácticamente, non sei, a de caixas, neste caso de tabaco, que debeu xa esgotar o adestrador do Deportivo, que vive tamén con moitísima intensidade, igual que Javier Urueta, este derbi entre Deportivo e Celta. E Mauro Silva, quen deixou para Armando Manjarín, tratou de xogar con Flavio, non pudo facelo, saque de banda para o Deportivo. Vai ser Armando encargado de facer o saque, está buscando algún desmarque, pero o Celta fai un replegue perfecto. Están aí os 11 xogadores traballando defensivamente tamén, e iso dificulta moitas cousas para o Deportivo. Centro que pode facer Revivo, está para o remate Cadete, aí está o portugués, o cabezazo de Cadete, que se marchou por riba da portería de Songo. 15 minutos da primeira parte en Riazor. Deportivo 0, Celta 0.
Vaya patada, vaya entrada a reviravolta de Javier Irureta tras fallar Cadete. Falló ocasión Cadete, pero seguro que se colla pelota no banco. O adestrador do Celta non a falla. Vaya patada que lle acaba de dar o banquiño técnico e un darra. Pois en dúas xogadas semellantes, Cadete tivo as aproximacións máis notables do partido con eses dous cabezazos sobre a portería de Songo. E Manjarín que xoga para a entrada de Armando. Chegou Salinas e o asistente de Víctor Ceo indica saque de esquina. Vai ser o segundo do partido, segundo favorable ao conxunto deportivista. Esta repetición da chegada de Pati Salinas, o salto de Armando e o balón o curruncho que coloca Salmiña. Salmiña colgou a pelota, saída de Triel, os problemas para de Triel que reclamaba falta, despexou Pachi Salinas. E Bonisel, deixa Bonisel para Fran. Fran de novo con Jerón Bonisel, o xogador francés que falla o centro, busca un rematador, non a topa, o despexe da defensa céltica. Elder que meteu ese balón para o salto agora de Verges. Salinas e o frontón, neste caso celeste, sacou ben eses intentos agora do Deportivo. Sae o contraataque o Celta, Eito con Cadete. Cadete deixa para Michel Salgado. Michel que se apoia en Cadete, o intento de Parede, non puido continuar Michel Salgado e cometeu falta sobre Fran. Mauro Silva con Armando. Salmiña agora trata de coller máis balón Salmiña. Isto tamén é interesante para o Deportivo que Salmiña entre máis en activo, o igual que sucede no Celta con Mostovoy, con dous xogadores de moitísima calidade. E das súas botas normalmente é onde nace o perigo. Con a repetición da entrada sobre Lusón, a que xa está recuperado o dianteiro brasileiro. E Javier Ureta, falaba antes Óscar Suárez, con esa desesperación tras la xogada de Cadete. Saque de banda que vai facer o Celta. Partido polo momento, a falta dos goles, está sendo de moito control por parte dos dous equipos. Luisón que buscou apoio en Manjarín, intento de entrada de Manjarín, cortou Rafael Verges. Maciño, Armando para Flavio, Mauro Silva, en xoga Fran con Salmiña. A parede entre Fran e Salmiña, cortou a gola a defensa do Celta. Cadete quería chegar ese balón, recupera Naivet para o Deportivo. Naivet con Salmiña, onde saiu agora a acción do brasileiro e saque de banda que favorece de novo o conxunto líbico. Naivet retrasou para Songo. Pero con comodidade do Deportivo. Mauro Silva. E aí, pois, moitísimas cosas que ollar do campo. En canto os traballos que están facendo nas marcaxes e como se están tomando. Por exemplo, Flavio e Matiño no medio campo. Os xogadores que son incansables no seu traballo de recuperación. Aí está agora chamando Víctor Ceo por esa entrada sobre Michel. Está chamando a Fran. As disculpas de Fran para Michel. Por esta entrada, están vendo repetida, pero hai cartón amarelo, o segundo do partido. Este para Fran. Entrou Xosé Manuel Corral dentro do campo a falar con Bonisel. Tivo que chegar o asistente, Mónica. Sí, o asistente, porque Xosé Manuel Corral levaba xa bastante tempo intentando berrarlle a... Bueno, intentando non, berraballe a Mauro, quería falar con él para que cubrise máis a Mostovoy, que se pegase a Mostovoy. Por eso recurriu a Bonisel para que Bonisel lle fose a dar o recado a Mauro. Pois está Rafael Verges tamén cun golpe, incluso está pedindo o troco. Óscar Suárez pediu, fixo claramente o sexto para o banco e o noruegués segue en quen sae a facer exercicios, non? Sí, colleu de sorpresa incluso a Celta porque veu desde o outro lado o terror de xogo facendo claramente coas mans o xesto do relevo e de inmediato ninguén que saiu a hacer
xa se vai echar de chándal en canto reciba as últimas instruccións por parte de Irureta. Pois aí está, Rafael Verges. A veremos dentro dun momento por parte de Óscar Suárez que o que sucede co xogador do Celta, porque é curioso, debe ser nun golpe anterior onde Verges continuou no xogo en principio, pero inmediatamente pediu o troco e de feito xa está sentado no banco vigués, mentres que Eguen xa desposouse do seu chándal e fai exercicios de quecemento. O despexe agora de Mostovoy, a pelota que vai para Songón. Son 21 minutos xa desta primeira parte en Riazor con ese marcador de Deportivo 0, Celta 0. Toca Elder, faino con Salmiña, Flavio. Armando retrasa de novo para Elder. Con Naibet. Elisón que quiere marchar de Óscar Vales. Abriu buscando a Flavio, deixou Flavio pasar ese balón para Armando. Soga Armando con Flavio. Flavio que falla o centro, a parada de Itriel. Tivo ben colocado, guardameta francés do Celta, sacou con rapidez. Tocou agora Bonisel, saque de banda, favorable ao conxunto vigués, pero aí teñen a repetición a xogada anterior coa parada de Triel e antes de facer o saque de banda, retorceu de Tivo Sogo porque vaise marchar Verges, que aí o teñen, a imaxe. Efectivamente, Aí está a xogada onde Verges queda lesionado nesa recuperación de balón ante Javier Manjarín. vai ser Rafa Verges con médico do Celta, con Mario. Ten problemas no seu xeonllo dereito e dio médico que non pode seguir, pero que van ver de inmediato que o que ten para facer diagnóstico. Pois xa escoitamos o doutor do Celta, dicía que había que velo aínda, pero xa na imaxe que ollábamos anteriormente semella que sí, que efectivamente pode ser algún problema co xeonllo. Esperemos que non sexa de gravidade a lesión de Rafael Verges. E obrigou o Celta a facer modificacións na súa liña defensiva. Está Óscar Vales xogando no posto de Verges e Eguen no centro de defensa onde estaba Óscar Vales. Dan Eguen, por tanto, noruegués que entrou no campo na primeira sustitución do partido, obrigada por parte de Javier Irureta por esa lesión de Verges, que a pesar de ser defensa, un dos goleadores do Celta, leva 2 tantos marcados nesta temporada. Balón que vai para Salinas, problemas de Salinas para sacarlo, recortou perfectamente Pachi Salinas. Agora di o árbitro que continúe o xogo. Fran que se vai a apoiar en Bonisel. O centro de Bonisel que tocou en Michel Salgado, a chegada de Eguen, Salmiña que superou a Eguen, o centro de Salmiña, o segundo pau, Javier Manjarín que quería facer o remate, o toque de Maciño, e saque de banda favorable o Deportivo. Aí está a repetición do centro sobre a portería viguesa e tocou Maciño. Agora perde o conxunto coruñesa e saque de portería, saque de meta para Ditriel. Sí, adiante, Óscar. Como vai recompoñer a súa defensa Javier Irureta, e que en parte que se sitúa xunto a Pachi Salinas como central, e supoño que será Óscar Vales o que ocupe o posto lateral esquerdo. De todos os xeitos, supoño que nos próximos minutos iremos de dúbidas. Xa comentábamos anteriormente que esa semella é a situación. Óscar Vales xa está colocado na posición de lateral esquerdo de Rafael Verges e Dan Eguen quen ocupa a praza de Óscar Vales, é dicir, no centro da defensa xunto a Pachi Salinas. Esa recomposición que xa fixo Javier Irureta desde o banco, a obrigada saída de Rafael Verges. O saque de banda que fai Michel Salgado. E Mostovoy. Elder. Que vai esa pelota. Fran. Para Bonisel. A chegada de Bonisel. Bonisel que pode facer o centro. Cortou Pachi Salinas. E Carpin. Con Mostovoy. Non chegou Mostovoy. Foi Naibet quen buscou a Fran. Agora Mostovoy. Recuperou para Carpin. Ito. De novo Carpin. O ruso aguantou a entrada de Salmiña.
Xogou co seu compatriota con Mostovoy. Mostovoy para Karpin. E Karpin quiso buscar algún espacio libre, pero ali non había ningún compañeiro. De feito, que entregou a pelota de novo Deportivo. Manjarín, Mauro Silva, Naibet, Salmiña, o pase deste para a carreira de Fran. Tratará de tapar a súa chegada Karpin, o centro de Fran. No segundo pau, Javier Manjarín, que recolle o balón. Asturiano ante Maciño. Cortou Maciño, centro de Armando, sacou Pachi Salinas. Agora hai falta de Elder sobre Cadete. Outros dous compañeiros tamén, neste caso de selección, Elder e Cadete. Selección portuguesa. Cadete coñece ben os dous marcadores de hoxe, tanto a Naibet como a Elder. A un por velo no seu ex equipo, no Sporting de Lisboa, e a outro pola selección portuguesa. Aí está o salto de novo de Elder con Cadete. Mostovoy, Karpin, Ito, quen xoga de novo con Karpin. E foi Fran quen buscou o balón no medio campo, tratando de xogalo o Deportivo aí por medio de Elder. Elder que buscará un pase en profundidade para Luisón, este dentro da área, fallo centro, a chegada de Triel salvando ese balón no primeiro pau, porque xa estaba Salmiña para un posible remate. Eito, semella que o partido está se animando a gol en Riazor. Son xa 27 minutos nesta primeira parte. Mostovoy, deixa para Michel Salgado. Cadete, curto con Ito. Mostovoy de novo, insisto, Celta pola banda dereita. A entrada de Alexander Mostovoy, apoyouse en Karpin. Karpin abre a gola para Revivo. O israelí que busca o posible disparo. E a parada de Songo. Irureta viviu moito ese disparo de Revivo. Sí, volveu a dar outra patada ao banquiño. Estallas pagando banco, desde logo. Aí está, porque o Celta de feito un equipo que consegue marcar sempre desde que se iniciou o campeonato. E iso que está esperando o seu adestrador por estas chegadas do cadro vigués. A verdade é que o partido semella está bastante controlado por parte dos dous equipos, que non deixan demasiados espacios libres, non deixan demasiadas alegrías en defensa, nin Deportivo nin Celta. Naibet, Salmiña, que ten ante sí a Maciño, está buscando o disparo Salmiña, pero xa cando conseguiu estaba moi descolocado. Ese lanzamento de Salmiña sobre a portería de Triel. Foi aguantando Maciño para descolocar a posición de Salmiña. O xogador ten un bo lanzamento. E hai que tapase Maciño as súas intencións. O saque que realiza Ditriel. O salto de novo Elder e Cadete, tocou Cadete, balón que vai para Naibet. E Manjarín, perde Manjarín ante Óscar Vales, deixa seguir o xogo Brito Arceo. E agora sin nada falta. Favorable o Celta. Vamos a la repetición. O golpe que recibe Óscar Vales de Manjarín. Chegou tarde Javier Manjarín. E de aí que golpeara a Óscar Vales. O disparo agora de Mostovoy. Michel Salgado, que ensoga para o Celta. Ten ante sí de novo a Fran. Karpin. Ten o xogo Brito Arceo e indica falta favorable ao Deportivo. O enfado de Fran agora con Karpin por esa entrada. Falta favorable ao conxunto coruñés, cumprida xa a media hora de xogo desta primeira metade, con marcador de empate a 0 en Riazor entre Deportivo e Celta. Foi Luisón, tocou Egen. Xogo o brasileiro, quere marchar de Ito.
Abriu para Javier Manjarín. Manjarín aguanta ante Revivo. Apoyo con Mauro Silva. Fran con Salmiña. Salmiña deixa para Bonisel. Mauro Silva. Con Armando. Flavio. Continúa Flavio. Fallo centro Flavio. A chegada de Lusón. Gol do Deportivo. Marcou Luisón neste minuto 30 da primeira parte. Deportivo 1, Celta 0. O tanto para o conxunto coruñés. O delirio nas bancadas de Riazor. Aí está a celebración dos xogadores deportivistas. Luisón que consegue así o seu cuarto gol nesta temporada. O centro é de Flavio, perfecto. E a chegada de Luisón. Como bate a Dutriel. O tanto para o cadro deportivista. Primeiro do partido. Estaban reclamando os xogadores do Celta. E a alegría de Luisón nesa celebración do gol do conxunto coruñés. Aí temos a repetición que pode aclarar. Parece que sae de posición correcta Luisón. E consegue así o primeiro gol do encontro. Pois chegar ao Celta quizáis con máis claridade da portería rival. Pero é o Deportivo quen se adianta no marcador. Ese minuto 30. O tanto do brasileiro Luisón, que xa dicíamos conseguiu xa 4 goles no que levamos de temporada. É o máximo realizador deportivo. Imos pulsar como se viviron os goles nos dos bancos. Mónica Martínez no Deportivo. Pois no banquiño do Deportivo podeste imaginar, saltaron todos de ledicia. Estoupou e Xosé Manuel Corral non ni siquiera ninguna sonrisa na faciana. Eso sí, xesto de decir, conseguino, marcamos primeiro. E no do Celta, Javier Ureta colleu uno con desesperación. O feito é que o técnico Irún Tarrasa ya estaba berrando desde o banco os xogadores da parte esquerda celeste que taparan ben o lugar desde onde Flavio Conceição realizou o centro. E ao final, dicíalle a Ramón Carneiro, xa yo estaba dicindo eu que era por aí. Xoga Salmiña para o Deportivo. Eguen trató de cortar, Fran, de novo Salmiña. E Ritorceo que non pasa nada. Agora vívese con intensidade en Riazor o partido por parte do público coruñés. Ese gol que adiantou o Deportivo no marcador. Mostovoy con Cadete. Cortou Naibet. De nova saída de Lusón ante Eguen. A carreira do norugués, vai chegar o brasileiro. Quere facer o recorte, non pode. E despois salvou Michel Salgado, aínda que agora e Ito quen corta e provoca o saque de banda favorable aos deportivistas. Víctor, sí, rápidamente estamos con o autor do Celta, con Mario Galán, que nos vai decir que o que ten verdes. No entendí la pregunta. No. Bueno, le duele el menisco externo, ha hecho un esguince de rodilla y está muy dolorido en el menisco externo. Afortunadamente ha sido sin apoyo el giro y esperemos que no tenga nada. Mañana, según la evolución, haremos alguna prueba por si hay alguna fisura en el menisco, que en principio solo dolor e inflamación. Muchas gracias, doctor. Comenta ya Óscar, por certo, autor do Celta, que a imaxe da televisión de Galicia para o médico, sen dúbida, vai ser aclaradora de como foi exactamente a lesión. Unha imaxe onde se ve perfectamente ese esguince do que falaba ese ollo de Rafael Vázquez. Hai saque de banda agora para o Celta, con toda rapidez trata de facelo Alexander Mostovoy. Non quere perder tempo o conxunto vigués e agora vai ter que levar a iniciativa para buscar en principio a igualada. Falta favorable o Celta, esa falta sobre Revivo. Aquí estamos vendo unha repetición máis do tanto deportivista do gol que abriu o marcador no minuto 30 desta primeira metade. Aí se cumprisa o minuto 35. Hai 5 minutos pois que o Deportivo conseguiu ese primeiro gol do encontro. Está Maciño preparado para o lanzamento da falta favorable o Celta dentro da área. Eguen, Cadete, tocou Eguen, salvou Songo. O remate do norugués Dan Eggen. Que é todo un especialista nese tipo de balóns, mide 1,94 m. Pues aí está, como peitea a pelota, provoca
A estirada de Songo, despois non puido chegar Carpin. Saque de banda favorable ao Celta. Agora trata de apretar o conxunto de Javier Urueta. Mostovoy para Michel Salgado. Michel Salgado que falla o recorte. Mauro Silva. Aguanta Mauro Silva. Saque de portería que para Songo. O saque de meta para o porteiro camerunés. El público en las bancadas, ahí decíamos, cambió radicalmente, por lo menos al que se refiere ao público coruñés, que estaba pues o estadio bastante calado. A primeira media hora de xogo que ofreceron os dous equipos. Agora hai falta sobre Revivo, el novo cartón, esta vez para Armando, quien protestaba, e quen se leva o cartón por protestar. Ser o terceiro do partido, os tres para os xogadores do Deportivo, Armando, Mauro Silva e Fran. Está anotando Brito Arceo. La receta que sacou agora mesmo para Armando. E vai ser Mostovoy e paga o lanzamento da falta. Mostovoy quen coloca o balón dentro da área, chega Salinas e gol do Celta. Pachi Salinas quen anota igualada no minuto 37 da primeira parte. O saque da falta de Alexander Mostovoy. Chegou Pachi Salinas e o capitán do cadro vigués conseguiu o empate. Ahí está a repetición. Coloca Mostovoy. Relaxación de Naibet. E como Pachi Salinas mete a perna e consegue así o empate para o Celta e o seu segundo gol nesta temporada. Pachi Salinas que xa marcara ante o Zaragoza na primeira xornada de Liga. Volve a marcar hoxe en Riazor, anotando este tanto do empate. Ahí está a repetición. Demasiada relaxación de Naibet, que non esperaba esa facilidade. Esa facilidade de Salinas. No rebate hubo cartón amarelo agora para Mostovoy. O esa entrada sobre Salmiña. Bueno, pues Óscar, supoño que variou bastante agora a situación no banco do Celta. Bueno, no momento do gol, a verdade é que saltou todo o banco en pleno, salvo Javier Ureta, que quedou tal como estaba. É algo, desde logo, digno de salientar, coñecendo como vive os partidos o técnico vasco. E agora segue dando instruccións a súa zaga a Michel Salgado, que teña problemas coas entradas do Deportivo por esta banda, mentre saen as asistencias para atender o xogador do Deportivo. Están atendendo o doutor Cobián, está tamén a Padiola sobre o campo, e aí está Sergio Del Pon, a celebración de Horacio Gómez do tanto. Sí, Horacio Gómez, que parece que non se pode reprimir no palco cando o seu equipo marca. Todos lembramos aquel final de temporada diante do Real Madrid. Bueno, naquela o Celta xogábase moitísimo, xogábase o seguir en primeira división. Aí vemos esta imaxe clara do presidente do Celta, Horacio Gómez, cando vemos que retiran a Salmiña en Padiola. E ollo Mónica Martínez co que sucede con Salmiña, porque os estos de dor son considerables. Esperemos que non se xa de gravedade a lesión de Salmiña, pero xa houve un xogador que tivo que abandonar o campo, foi Verges, que podría ser outro, pero esta vez no bando do Deportivo. Mónica, que sucede con Salmiña? Está o doutor examinando, bueno, vodes vos mellor que estades nas cámaras. Estamos ollando efectivamente O nocello dereito o do problema. o nocello de Salmiña, o que ten problemas. Cando hai agora ese pase de Carpin para Cadete, atrapou Songo. Está o Deportivo con 10 sobre o campo agora por esa situación de Salmiña, e hai movimento entre os suplentes, porque saen Basir, Alfredo e Ramis, a pesar de que semella que Salmiña vai volver en principio polo menos o terreo de xogo. Unha vez que xa está pedindo o seu ingreso de novo no campo o árbitro Víctor Arceo. Sí,
de feito, Xalmiña está pedindo entrar, pero está entrando coxeando. Está xa dentro do terreo de xogo. Xalmiña. Vai falar Brito Arceo agora. O cuarto árbitro. Está falando Sergio da situación que está Sí, producindo. do papel que hai, do rollo do papel higiénico, porque houve unha xogada curiosísima. Songó foi a correo para evitar o córner, o balón saliu casi 1 metro, e o colexado non se percatou nin o árbitro asistente da liña de fondo, porque está tapada totalmente con rollos de papel, e o colexado non viu cando o balón saiu pois como 1 metro máis. Así é, xa dicíamos no principio do partido que eran un montón de rollos de papel higiénico sobre o campo que botaran desde ese fondo da bancada de Riazor, e agora pois son os propios xogadores os que van a retirar os rollos de papel. Aí están Aibet, Songó, son os propios xogadores os que teñen que facer neste caso de axudantes para limpar o campo e deixalo en condicións. Aí temos a repetición desa xogada que comentaba Sergio del Pont, onde sae o balón e, sen embargo, despois continúa coa pelota Songó. Non o xogo coleseado en o asistente por esa situación sobre o campo. Xa está solventado ese problema. Xalmiña tamén está dentro do terreo de xogo, aínda que segue coseando notablemente, e de aí que continúen na banda Ramis, Basir e Alfredo facendo exercicios. O pase de Bonisele para Fran. Fran que se quere marchar de que non pode facelo, cortou Michel Salgado e saque de banda que favorece o Deportivo. Vai haber cambio definitivamente. Xalmiña non pode, e Corral xa está pedindo a Basir, que é o que vai sair ao campo no sitio de Xalmiña. Pois sí, Basir, o marroquí que entrará no terreo de xogo sustituindo a Xalmiña. Posiblemente esguince de nocello e o que teña o brasileiro. Tocou Óscar Vales para Cadete. A carreira de Cadete deixa para Revivo. Vai ser o israelí. Quiso tocar de novo para Cadete. Non puido porque cortou o Deportivo. Saca o balón controlado Flavio. Majarín. Entramos no minuto 43. Cortou Pachi Salinas, que recibiu a entrada de Lusón. Queda atendido o capitán do Celta e agora vai haber cartón para Lusón. Aí está. Cartón para o brasileiro do Deportivo. Cuarto para un xogador deportivista. E 4 cartóns leva tamén o xogador brasileiro do Deportivo nesta temporada. Son 4 xa os cartóns que le teñen amosado nos 8 partidos de Liga disputados co de hoxe. Son, por tanto, queda aún la suspensión tras este que acaba de ver por esa entrada ante Pachi Salinas. E o banquiño do Depor que lle berra ao árbitro para que de unha vez dé orde para que se poda facer o cambio. Pois aí está a saída de Xalmiña, entrada de Basir no minuto 44. Último desta primeira parte. Mónica, hai posibilidades de saber que sucede con Xalmiña? De momento non. Xalmiña marcha para os vestuarios, non quere falar, marcha con cara de dor, ademais acompañado polo utilleiro Suso. Pois estamos no último minuto desta primeira metade en Riazor con ese resultado de Deportivo 1, Celta 1. O salto de Carpin, o despexe agora de Naibet. Saltarán por ese balón Basir e Michel Salgado. Quere tocar o balón Basir, saltou Maisito. Fran que xoga para Bonisel. O francés que buscou pola banda Lusón. Quere marchar este de Dangen. Aí está o brasileiro. Aguantou ben o noruegués. Michel Salgado que xoga para Ito. Ito con Mostovoy. Mostovoy ante Basir. A pelota pola que corre Cadete. Vaise o portugués. Cadete que deixou co calcario para Carpin. E foi Elder quen provocou saque de esquina. Favorable ao Celta, será o primeiro para os vigueses no partido. Aí está a repetición da deixada de Cadete. Como despois non pode disparar Carpin pola chegada de Elder.
Vamos co tempo cumprido esta primeira parte, engadindo, por tanto, Brito Arceo a estes primeiros 45 minutos. Tivo que deter o xogo en varias ocasións. E de aí que teña que aumentar nesta primeira metade. O balón que se vai a ir para o Curruncho, onde está Revivo. Esperando para facer o saque deste córner, o primeiro favorable o Celta no partido. O remate Carpin, Cadete, Mostovoy. Aí va ese balón no primeiro pau. De novo saque de esquina para o Celta. Será o segundo. Sacou con rapidez Revivo. Mostovoy. O centro de Mostovoy. Tratou de despexar Mauro Silva. A chegada de Ito. Maciño. E xoga Flavio. O contraataque Deportivo. Basir. Trata de marchar o marroquí. Basir. Aguanta Basir a Pachi Salinas. Basir dentro da área do Celta. O centro que pode facer Fran no segundo pau. Manjarín, Javier Manjarín, que buscou un novo centro, pero sacou a defensa do Celta. Saque de banda favorable ao Deportivo. Minuto e medio. O tempo que pasa dos 45 regulamentados. E Javier Manjarín, o asturiano, que se apoya na banda con Armando. Armando quere facer o centro. Non lle deu o balón. Saca o Celta, pelota controlada. Ito para Mostovoy. Xoga Mostovoy, faino con Carpin. Flavio, recuperou Flavio. Está consultando o reloxo Brito Arceo. Armando con Manjarín. Pode ser esta última xogada da primeira metade. Manjarín tapou ben Ito. Saque de banda de novo para o Deportivo. Son máis de 2 minutos os que pasan dos 45 regulamentados. E o saque que vai facer o cadro coruñés. Saque que realiza Armando. Pelota que volve Armando. Insiste por esa banda Deportivo. Quere cortar Cadete. Deixa para Revivo. Revivo buscando pase para Carpin. Cadete ante Elder. Chega Ito. Ito quiso facer o recorte, non puido. Sae de novo Deportivo no contragolpe. Vai Fran, deixa para Manjarín. Manjarín con Fran. Fran continúa ante Ito. Cortou o Celta. Maciño. Carpin, de novo con Maciño. E final da primeira parte en Riazor. Deportivo 1, marcou Lusón no minuto 30. Celta 1, marcou Pachi Salinas no minuto 37. Volvemos despois para o comezo da segunda parte desde aquí, desde a Coruña. Pois está Brito Arceo indicando que aínda queda algo de papel higiénico sobre o campo, que hai que retiralo para comenzar estes segundos 45 minutos nos que vai abrir o Celta esta segunda parte, a decisiva do derbi, xa que a primeira acabou en táboas con empate a 1 no marcador despois dos primeiros 45 minutos. Brito Arceo, unha vez solventada esa situación, está xa preparado para dar o comezo a esta segunda metade. Comezou en Riazor o segundo tempo. Deportivo 1, Celta 1. Vimos ver que sucede o desenlace deste encontro. Naibet, que cortou o marroquí. Michel Salgado. Tocou Basir. Hai saque de banda que favorece o Celta. O Celta, pois, o mesmo planteamento co que acabou a primeira metade, é dicir, coa presencia de Óscar Vales no lateral esquerdo. O la lesión de Verges. Tocou aí Carpin. Atrapou Songo. No centro da zaga, pois Salinas e Eguen. No lateral dereito, Michel Salgado. Elder, que buscou o pase en profundidade para Basir. A carreira do marroquí. O recorte de Basir. Basir, que busca o pase. O disparo de Flavio. Errou no seu disparo Flavio. Continúa Deportivo. Fran con Basir. E o Celta que monta agora o contraataque. Mostovoy, a carreira de Bonisel para recuperar ante o ruso. Pisou o balón Mostovoy, deixa para Carpin.
Carpin que se apoya de nuevo en Mostovoy. Mostovoy ante Bonisel. Quiere marchar Mostovoy, no puede hacerlo porque hay falta de Jérôme Bonisel. Falta do francés. Jérôme Bonisel sacó con rapidez Mostovoy. Tocó Revivo, pero muy poquinho. Por lo que no hubo problemas para Songo. Continúa chovendo. Vai nos antes dos últimos minutos da primeira parte. Con forza. Sobre a Coruña. O balón que se va a perder por la línea de banda y saque que va a favorecer o Deportivo. Y ahí está José Manuel Corral. Para quien decíamos durante todo o día, un partido moi importante para a súa continuidade. E así o está vivindo no banquiño realmente, porque que non para. Balón que vai longo para a carreira de Mostovoy ante Naibet. Mostovoy que conseguiu marchar do marroquí, o centro de Mostovoy atrás. Pelota que vai ter que despexar Armando. De novo Naibet, demasiada confianza. Estivo a piques de darlle un disgusto ao seu equipo, agora ten que sair Songo. Bonisel con Fran. Cortou Carpin. Saque de banda que para o Deportivo. Saque que vai facer Jérôme Bonisel. A banda esquerda do ataque coruñés. Cortou Michel Salgado. Recibiu o golpe Carpin. Esa entrada de Bonisel. Está advertindo Perito Arceo a Carpin de que non é de tanta gravidade. Carpin di que sí, que recibiu un golpe forte. Esta repetición para aclarar las dúbidas da xogada entre Bonisel e Carpin. A falta que vai botar o Celta vai ser Michel Salgado. Coloca pelota sobre a posición de Revivo. Adiantouse Elder. Maciño. Tocou en curto para Michel Salgado. Xoga con Carpin. Quere marchar Carpin de Mauro Silva, non puido facelo. Flavio con Manjarín. Baixao a pelota Luisón. Aí está o brasileiro quen abriu para a entrada de Armando pola banda dereita. Armando cortou Pachi Salinas. Maciño. Apoyouse en Michel Salgado. Trata de marchar de Fran, non pode facelo en principio. Cortou Fran para o Deportivo. Xoga Mauro Silva con Elder. E o portugués que conduce o balón agora. Deixa o Celta, que se esa a responsabilidade para os deportivistas neste inicio da segunda parte. Flavio, que busca sorprender desde aí a Ditriel. Buscou a portería celeste con ese lanzamiento directo do brasileiro sobre a meta viguesa. A cousa Ditriel, aí está a repetición. Flavio non o pensou. E buscou o disparo. Javier Irueta. Que falaba con Ito e que lle dicía que viñera cara a esta banda para apoyar a xogada. Indica agora o árbitro. Se ten que repetir o saque. Pero agora favorable ao Celta. Óscar Vales para o saque de banda. Son 5 minutos xa desta segunda parte en Riazor. Con esa igualdade agora de empate a 1 entre Deportivo e Celta. Maciño cortou Elder. Saca o balón controlado portugués Mauro Silva. Mauro Silva con Luisón. Aí está a combinación dos deportivistas. Basir de novo con Mauro Silva. Mauro Silva tocou para Manjarín. Manjarín quere marchar de Óscar Vales. Conseguiu non facer Flavio, pero adiantouse demasiado a pelota. Saque de banda para o Celta. A desesperación de Corral nesa xogada de contraataque do Deportivo. Mostovoy quería marchar de Mauro Silva, non o pudo facer.
Hay falta favorable o Deportivo. De nuevo vemos la repetición. Falta que señala o tinerfeño Brito Arceo. Saque que vai facer Óscar Vales. Tocou Armando. Mostovoy para Óscar Vales. Con Revivo. De nuevo Óscar Vales. Insistiu agora con Maciño. Maciño corta Elder. Flavio. O recorte de Flavio. Mete esa pelota. Tocou Pachi Salinas. Pedían man os xogadores do Deportivo, pero o Arceo dixo que non existía. E o banquiño do Deportivo que lle chama o asistente pedíndolle eso, exactamente man de Salinas. Tocou agora Mauro Silva, polo que hai saque de banda. E nos ve a repetición. Esta non se... Olha que o balón dalle a Salinas. E o árbitro pois non se enlaba nada esa acción. Agora hai saque de banda favorable ao Deportivo. Saque que fixo Bonisel buscando a Basir. Saque de banda de novo para os coruñeses. E Fran que insiste pola banda esquerda con Basir. Cortou Eggen. E vai avanzando metros o conxunto herculino. Vai gañando metros pouco a pouco con estes saques de banda continuados. Dos bancos, Vaise poñer o banquillo do Deportivo en acción. Xa sae Paco, Ramis e Alfredo van a ir a facer exercicios de quecemento. Xa hai tempo que o banco do Celta, Óscar, tamén está activado, non? Sí, bueno, quedaron os suplentes que estaban no banco tras a sustitución de Verges por Eggen. Pois os suplentes que restaban estiveron facendo exercicios de quecemento no descanso e agora continúan Gudel e Geli. Gudel e Geli, por tanto, no Celta, no Deportivo, os xogadores de campo que ten José Manuel Corral, os que fan exercicios para posibles variacións nesta segunda metade. Tocou Cadete, a carreira de Revivo chegará ante Songo. Comeza a segunda parte pois moi semellante ao que foi o inicio de encontro cos dos equipos, planteándose, buscando un pouco por onde facer dano ao rival. Salinas, o despexe de Pachi Salinas, autor do gol do Celta. Pachi Salinas empatou no minuto 37 e conseguiu o seu segundo tanto nesta temporada. E Bruno Caires que tamén se incorpora aos exercicios de quecemento que veñan facendo nun fondo Gudel e Geli. Xoga Naibet, vai no medio campo para o Deportivo Mauro Silva con Flavio. Flavio tocou para Manjarín. El Pachi Salinas, quen aguanta a Manjarín. E o árbitro di que hai falta de Javier Manjarín. Falta favorable ao Deportivo. Esta repetición, agarra Javier Manjarín o pantalón. Clara falta de Manjarín que sinalou Brito Arceo. Ten algún problema o cuarto árbitro co banco do Celta. Chegouse para falar co delegado. Eu creo que debe ser pola posición que están ocupando nos seus exercicios de quecemento Gudel, Geli e Caires. Debe ser que aí non pode facer exercicios. Sí, de feito foi o delegado deportivo a advertir desta situación os suplentes do Celta. Eito, que meteu ese balón para a carreira de Revivo. Revivo que vai correr con Armando por esa pelota. Vai chegar o israelí ante Armando. Foi Armando quen cortou. Saque de banda que fará o Celta. Revivo para Mostovoy. Vai esa pelota Mostovoy ante Flavio. Aí está Mostovoy. Quería marchar de Flavio, non pudo facelo. Cortou Flavio. Flavio xoga con Mauro Silva. O capitán do Deportivo quen quere iniciar o contraataque non pode facelo porque tapa ben o Celta e impide esas xogadas. A presión do Celta, a verdade é que dificulta moitísimo o seu rival sair incluso do seu propio campo. Fran para Bonisel. Bonisel vai chegar a liña de fondo. Tras de facer o centro non pode. E hai saque de esquina favorable ao Deportivo, que será o terceiro do partido
para o conxunto coruñés. Primeiro desta segunda parte. 3 córners para o Deportivo por 2 que leva botados o Celta. Pois está Fran pedindo ánimos o público de Riazor, dirixiuse agora a bancada justo no momento que ia hacia o Curruncho. E están ya a responder. Eguen quere facer o despexe Cadete. Cadete que embarza con balón controlado, tocou Naivet, hai saque de banda para o Celta. Xogatán Eguen, faino con Pachi Salinas. Manciño. O brasileiro buscou a Ito, perdeu Ito ante Mauro Silva, Basir deixou para Manjarín. Manjarín mete agora o balón para a chegada de Lusón, está Basir, cortou Pachi Salinas, haberá de novo saque de esquina. La faciana de Pachi Salinas totalmente expresiva, enfadado con sus compañeros por ese balón que perderon anteriormente. É curiosa tamén a de Xosé Manuel Corral con un xesto de rabia. Cuarto saque de esquina para o Deportivo. O balón que bota Fran, o segundo pau, non chegou Elder, a pelota que se perde por la línea de fondo, saque de meta que fará Titriel. Esa actitude de Pachi Salinas na acción anterior. Aí o equipo de Javier Violeta, Óscar, desde logo unha unión importante xa o feito de como saían ao campo, como falan moitísimo entre eles. Sí, hai un gran ambiente, desde logo os resultados sempre axudan. E por certo que falamos antes da posición dos xogadores que facían exercicios de quecemento, foinos buscar o delegado tras as numerosas peticións do cuarto árbitro e ao final cambiaron de ubicación. Ali veñen Gudel, Caires e Geli que corren precisamente cara á banda na que está ubicado o banquiño celeste. O saque de banda que vai facer o Celta. Vai ser Valeri Carpin. Se apoye en Cadete. Deisa Cadete para Carpin. Ito continúa co balón. Cae Ito, pero deixa seguir o xogo Brito Arceo. Óscar Vales con Cadete, de novo Óscar Vales, abre esa pelota para a banda dereita onde está Carpin. Carpin pode facer o centro de Carpin. Chapou Songo. Sacou con rapidez xa o porteiro camerunés do Deportivo, pero aí non hai ninguén do Deportivo, polo que entrega a pelota ao Celta. Michel Salgado. O despexe, deixa pasar o balón Carpin, agora de novo é o Deportivo que conduce o balón por medio de Norredín Naivet. Basir recortou a Ito. Son quen se marcha de Pachi Salinas, deixa para Flavio. Flavio vai a salir o disparo. Tocou en Óscar Vales, se verá saque de banda por o Deportivo. Estaba dicindo Fran, estaba avisando o seu desdobramento pola banda. Fran que está actuando agora pola banda dereita do ataque deportivista. O centro de Armando, salto de Lusón, aí a deixada para Manjarín e o disparo forzado de Javier Manjarín que se vai desviado da meta de Triel. Non pudo chegar cómodamente Manjarín a ese balón. E cando vai buscar o remate, non nos sabe demasiado forzado e por iso mandou a pelota fora. Agora hai saque de portería para Ditriel. Aí está Geli, dos xogadores do Celta que fai exercicios. Si hai unha curiosidade, desde logo, que está protagonizado o cuarto árbitro. Estaban os xogadores do Celta adestrando, facendo exercicios de quecemento no fondo onde están os Riazor Blues. Dixeronlles que aí non podían estar, cambiaron para a banda onde está o banco do Celta e acaba de vir o cuarto árbitro a dicirlle ao delegado do Celta que aí tampouco poden estar. Os xogadores que estaban facendo exercicios de quecemento, Caires, Geli e Gudel, volveron revolverse, volver sobre os seus pasos e camiño do fondo onde estaban facendo exercicios inicialmente. Realmente non sabemos que o que quere o cuarto árbitro. Cortou Armando, toca Ito para Óscar Vales. Mostovoy con Ito, de novo Mostovoy, a entrada de Flavio e falta favorable ao Celta. 16 minutos xa desta segunda parte, continúa o marcador igual.
Deportivo 1, Celta 1. Cando está tendido Mostovoy por esa entrada de Flavio, que está en vento repetida. Estaban pedindo cartón desde o banco do Celta, pero xesto do colexiado e claro, o futbolista do Deportivo foi polo balón, non había intención e tampouco vai haber amoestación. E vai ser Mostovoy. Unha situación semellante conseguiu o Celta o seu gol neste partido, cunha falta preto da banda que botara Mostovoy. Aí está Mostovoy. O salto de Carpin e de novo perigo sobre a portería do Deportivo. Con unha nova situación a balón parado, o Celta levou perigo sobre a meta do cadro coruñés e aí está creando moitísimos problemas. O cadro vigués, xa dicíamos que nunha situación semellante conseguira o seu tanto na primeira parte. Mostovoy perdeu ante Fran e Flavio. Deixa para Lusón, aí está a chegada de Pachi Salinas, saque de banda que favorece o Deportivo. Saque de banda que vai facer Fran. Flavio, de novo con Fran. Tocou Ito. O saque será agora para Armando. Armando con Fran, Flavio. O despexe de Maciño. Saque de banda que fará o Deportivo. Ainda que normalmente leva o peso en canto a posesión do balón. O Celta cos contraataques e coas xogadas a balón parado crea moitísimo perigo. Aí está o cabezazo de Lusón agora. Esas son as mellores opcións para o Deportivo. A perigosidade do seu mellor dianteiro. Xa marcou pois un salto parecido tamén na primeira parte. Agora o centro é de Fran. Cambiado de banda. Xa dicíamos que está actuando pola banda dereita e que Manjarín está pola banda esquerda, contrariamente ao que sucedera na primeira metade. Vai ser Fran de novo que paga o saque de banda para Mauro Silva. Hay falta de Maciño. Víctor, o delegado do Celta, que avisa a Ramis para que se prepare, que vais a ir ao terreo de xogo. Delegado Deportivo que avisou, por tanto. E a cara de felicidade de que leva Ramis. A Ramis. Ramis será a segunda sustitución. Cuando aí Bonisel quería chegar a ese balón, piden falta por parte dos llareiros coruñeses. La caída de Bonisel. Sacou Salinas. Elder. Metió balón atrás para Songo. Tocó con Fran. Lusón que busca a carreira agora. O la banda dereita pode facer o centro. Facer moi ben un pase. Armando, unha asistencia Armando que non lle saiu. Pero conseguiu esta caída anterior de Bonisel, esa acción con Vale y Carpin, que protestaban desde a bancada. Conseguiu o saque de esquina, será o quinto para o Deportivo. Entre Ramis hasta desposado o seu chándal. Fran, tocou Maciño, a pelota que vai para Mauro Silva. Bonisel. De Michel Salgado, a carreira de Jerón Bonisel. Vai chegar a liña de fondo, ten que volver atrás. Desde a seguir o xogo o árbitro Flavio. Naibet, en posicións adiantadas Naibet aí non tiro. E logo entrou sobre Pachi Salinas. Cando vai haber cartón para Naibet. Cartón para Norbert Naibet. O quinto para un xogador Deportivo en Naibet, o igual que Lusón, pois está xa con 4 cartóns esta entrada, pola que llamamos o cartón. Son 4 cartóns no que levamos de temporada para Naibet en 8 partidos, aún por tanto a suspensión, o igual que o seu compañeiro Lusón. Todos os xeitos despois desculpouse con Pachi Salinas e de feito afectou de bo grado Pachi Salinas as disculpas do marroquí. O saque da falta que vai facer Ditriel. É
Corral desesperado, falando co asistente do árbitro pedíndolle urxentemente ese cambio. Pois sí, Calle indicando a Brito Arceo e agora mesmo concede a sustitución. Vai ser Javier Manjarín quen se marche do terreo de xogo. Entrará Ramis. Vamos ver como o público responde. Pois división de opinión. Por este cambio retira un media punta como Manjarín, entra un defensa nato como de Ramis. Pois imos ver como recoloca o equipo. José Manuel Corral, pois coa entrada de Ramis no campo por Javier Manjarín. Sacou a falta Maciño. Tocou Elder. Fran. Flavio. Empate Salinas que envolve ceder o seu guardameta. Y el para Michel Salgado. Controló este y saque de banda que favorece a Deportivo. Adianta posición de Basir Semella. José Manuel Corral. Ramis pois vai quedar en principio, parece, no medio campo, pero luego veremos si esa posición de Ramis por diante da liña defensiva e a que quere José Manuel Corral. Revivo. Buscou a Mostovoy. Está Cadete como único como home do Celta dentro da área. Agora xa está Revivo tamén. E Carpin. O salto de Carpin. A pelota que se paseou de novo por diante da portería de Songo. El chama Javier Ureta, Blado Gudel, Óscar. Sí, achégase xa Blado Gudel, despois do chándal, presto a entrar no terreo de xogo. Celta que busca os 3 puntos desta noite. Aí está, desposándose xa Blado Gudel para entrar no campo, pero está claro, Ramis colocouse no medio campo. E aí onde quere que traballe José Manuel Corral. Cometeu falta Ramis sobre Revivo, a falta que favorece o Celta. Falta sobre Israelí. Armando con Flavio. Mauro Silva. Abriu para Bonisel. Entrará Bonisel xa en campo do Celta. O francés Jerome Bonisel que pode buscar apoio en Fran, conseguiu no. Ainda que demasiado forte o seu pase. Chegou Fran, anticipouse Egen. E máis, agora Fran volveu á banda esquerda, onde estivera na primeira metade. Ante a saída de Javier Manjarín e Flavio actuará máis pola banda dereita, onde estaba entrando Fran nesta segunda parte ata o momento. De esa sustitución de Javier Manjarín. Naibet que buscou o pase, pero a pelota sairá pola liña de banda e saque que favorece o Celta. O público que a subía porque quere máis espectáculo, non se conforma e quere que continúe esa busca do gol por parte dos dos equipos. Saque que favorece agora o Celta. E Blado Gudel que continúa xa ultimando a súa preparación para entrar no terreo de xogo. É un estranxeiro, lembren todos vostedes, así que supoñemos, tal e como é costume en Irureta, que sustituirá a Jaime Revivo. Lo que decía Óscar Suárez, de todos los hechos, ver esta falta do Celta. Estamos comprobando o número de estranxeiros que estaban sobre o campo. Falta que saca Revivo, o balón que tocou Naibet. Ese hito
todos os xeitos non ten por que subir a Revivo, porque ten o Celta 3 estrangeiros no campo. Son Normalmente o primeiro troco que realiza sempre sai do terreo de xogo Revivo. Sobre todo porque non está aportando demasiado equipo e quizáis aí onde busque a sustitución Javier Urueta. O balón que colga Mostovoy, a pelota que saiu pola liña de fondo, haberá saque de portería para Songo. Puesto porque leme que Mostovoy xoga como comunitario, a pesar de seguir pertencendo á selección rusa, que non foi convocado para esta semana, pero xogador que segue esperando por esa chamada do seu seleccionador. Valeri Carpín mete a pelota para a carreira de Michel Salgado, balón que saiu pola liña de banda, o saque que favorece o Deportivo, e o partido pois entrou en unha fase, a verdade, que de incerteza, onde os dous equipos semella que tratan de conformarse co marcador, dan por bo este resultado, a pesar de que en principio non interesaba a ningún. Os dous dicían que buscarían hoxe no derbi a victoria. Aibet continúa na súa carreira. Cortou Maciño e Óscar Vales para Cadete. Tapou ben Elder. Flavio de novo con Elder. Deixará para Ramis. Tivo que deixar o balón a Mauro Silva. Naibet, Ramis e Bonisel quen recibe. Bonisel quen fai o centro. De novo Lusón, está moi libre. E tapou Pachi Salinas posteriormente. En principio puido facer o control. Deixoulle Pachi Salinas, que logo tapou ben o capitán do Celta. Aí está, como controla o centeiro brasileiro, e despois o seu disparo é tapado por Salinas. Sexto saque de esquina que fará o Deportivo. Vai no botar Flavio. O balón que coloca Flavio no segundo pau, cabezazo de Ramis. Sacó con rapidez Ditriel. É Revivo. A carreira de Revivo pola banda esquerda. Revivo quen ten que aguantar. Non pode con Flavio. Tapou Flavio. Armando para Flavio. Flavio busca de novo insistir pola banda dereita. Non pode. Óscar Vales con Maciño. Maciño pasoulle a Ito. Ito mete agora para Revivo. Ainda que corta ben Armando. Elder con Mauro Silva. O capitán do cadro herculino no medio campo. Flavio apoyouse en Lusón. Aí está o autor do gol deportivista. Quere facer a xogada persoal. Vai entrar dentro da área céltica. O centro tocou Egen. Saca Maciño. Deixa para Carpín. Ito falla a xogada con Carpín. Abriu demasiado e o campo está moi rápido. Ese tipo de balón son difíciles de coller. Saque de banda que fará o Deportivo. Fran. Perde Fran ante Michel Salgado. Tocou en Fran e hai saque de banda que favorece o Celta. Pois Gudel está sentado no banco, non, Óscar? Sí, antes de coller frío, por lo que se ve, primeiro puso Chanda, logo sacou uno, está agardando a que Irureta se decida dunha vez xa a darlle entrada no terreo de xogo, pero en canto, pois, toma asento e con tranquilidade. Aí está Maciño, corta Ramis, Basir para Lusón, o disparo a pelota que se cruzou diante da portería de Ditriel. Ese disparo do brasileiro que volveu levar perigo sobre a meta viguesa. Está falando xa Irureta con Gudel e vai entrar no terreo de xogo dun momento a outro. A pisada de Basir foi boa para Lusón e o seu disparo levou moitísimo perigo. Agora vai haber falta favorable ao Celta. E o árbitro que agarrou Armando a Revivo.
falta favorable ao cadro vigués. Vai a botar de novo a Mostovoy. Ollo con este tipo de xogadas, porque o Celta conseguiu así o seu gol neste partido. Está Revivo, está Egen, está Cadete. O balón polo que saltou Ramis. Ito, especie de Elder. Chega Salinas. Corta Bonisel. O público estaba pedindo que había fora de xogo. Parece que xa vai entrar Gudel, vai facer no posto de Cadete. Vai entrar, por tanto. Escoitamos perfectamente como o público está pedindo esa situación anterior na que o Xuteriña, pois polas reclamacións, acabou sinalando fora de xogo. O centro de Armando, a parada de Itriel. Moitísimos minutos levaba Gudel esperando a súa entrada no campo, de feito, ainda non o conseguiu. Enfado a gola de Revivo, que vai haber cartón por ese enfado. Cartón amarelo que llamamos a Brito Arceo. O segundo para un xogador do Celta. 5 virons a no bando deportivista. É un momento que sai Irureta, fala co delegado, con Gudel, e imos ver se finalmente sustituye a Cadete ou a quen sustitúe. Pois vai entrar por Revivo. Por Revivo final. Pois foi ese último cartón o que levou a Irureta a cambiar a sustituir. En principio levaba o número de Cadete, pero ese cartón a Revivo motivou o troco do futbolista israelí. Pois no minuto 33 desta segunda parte entra Gudel por Revivo. A sustitución que realiza Javier Irureta é a segunda. O equipo vigués obrigado, sacou do campo a Verges. Entrou Egen na primeira parte por a lesión de Verges. E agora esta entrada de Gudel polo israelí Revivo. Corta Salinas e Ramis. E Egen para Michel Salgado. Michel Salgado, quien trata de marchar de Ramis. Tapó ben Ramis, hay saque de banda que favorece o Deportivo. Ahí está Revivo. Enfadadísimo. Tira unha bota. Non sei se é polo troco ou polo que sucedeu con Brito Arceo anteriormente. Hay falta agora sobre Maciño, falta de Basir. Agora sí chove con bastante máis forza sobre Riazor. Está caendo bastante máis auga que no principio do partido. Isto, sen dúbida, dificultará as cosas. Ainda que hai xogadores pois que din que prefiren a chuvia. Caso do brasileiro Deportivo Flavio, que di que prefire xogar con chuvia. Bonisel. O francés Jerome Bonisel, que buscou o pase a la dianteira deportivista, pero cortó de novo Celta. Gudel, que se apoya en Mostovoy. Mostovoy, ante él ten a Armando. O ruso que quere marchar de Armando, non pode facelo. Flavio. Cuidado sen Lusón, aí cortou Salinas. Saque de banda de novo para o conxunto vigués. Sergio. Está fumando Horacio Gómez, está tranquilo Augusto César Lendoiro. Sí, Horacio Gómez que deixara de fumar a temporada pasada e volver a fumar cando naqueles momentos dramáticos de final de temporada, cando Celta estivo a piques de irse a segunda división. Ahora non fuma cigarrillos, fuma puros. Pues aí está, o troco de Horacio Gómez, quizás motivado polo propio Lorenzo Sanz, aquel partido da temporada pasada ante o Real Madrid. E Óscar Vales. Egen. Ito para Carpin. Ito buscou a Cadete, levanta a bandeira o asistente de Brito Arceo, indica posición incorrecta do portugués Cadete. E Mauro Silva, que enxoga para Armando. Armando con Lusón, vai sobre Aseiro, hai falta de Pachi Salinas, que ben o fixo. Lusón nesa xogada, e Salinas non tivo máis remedio
e agárralo, polo que ve cartón amarelo. Achégase o banco do Celta Geli, preparado xa Irureta para realizar a terceira sustitución. Cartón amarelo para Pachi Salinas, e pode ser unha falta de bastante perigo sobre a meta de Dutriel. Son bastantes metros para un disparo, pero Flavio o Fran, a pesar de que tamén está Elder diante do balón, gracias a Flavio, que ten un lanzamento máis forte. Elder esa marcha, eran só Fran e Flavio. Son 5 os componentes da barreira do Celta. E nos velo disparo de Flavio neste minuto 36, o balón que saca defensa, en principio con problemas, tocou Ito, balón que vai para o campo coruñés. Jogou Bonisel con Songo. Songo aguantando o balón, non recibe presión agora de ningún jugador celeste. Michel Salgado para Carpin. Carpin que se quería marchar de Bonisel, non pudo facelo. Hoy Basir xogou con seu compatriota, con Naivet. Mauro Silva. Mauro Silva continúa co balón. Ante a presencia de Gudel pudo proseguir Mauro Silva. Agora recibe un empurrón de Carpin. Hai falta favorable ao Deportivo. Temos la repetición, como chega Carpin por detrás e despraza a Mauro Silva. Esa falta que vai botar o Deportivo dentro da área. Están xa Basir, Elder, Naivet, tamén incorporación de Ramis e de Luisón. Falta que saca Bonisel, tocou Elder e o cabezazo de Luisón, que se marchou a rentes do pau da portería de Dutriel. E Corral que bota as mans a cabeza. Irureta reacciona dando entrada xa a Geli. Se está levando moitísimo perigo. Eses remates pa cabeza o brasileiro do Deportivo. Conseguiu así o gol deportivista, pero ademais estivo xa varias oportunidades. Vaise Cadete. Vaise Cadete, Óscar. Sí, vaise Cadete, entra Geli. Geli por Cadete, no minuto 38, case 39 desta segunda parte. Geli que ocupará unha praza na banda esquerda do Celta. O que deixará máis adiantados Irureta a Mostovoy e Gudel. Tocou Ramis agora e saque de banda que favorece o conxunto vigués. Saque que vai facer Óscar Vales. Continúa a emoción, polo menos, polo marcador de empate a 1. Ahí está Gudel. Gudel ante Elder. Armando. Elder. O cero despese deixou a Mostovoy. Maciño que perde agora. Basir con Ramis. Ramis toca para Naivet. Este pode xogar con Bonisel. Bonisel que falla a xogada pola banda esquerda. Acción do francés Bonisel que se apoia en Naivet. Naivet falla a parede con Bonisel. O centro de Bonisel. A chegada de Lusón. E o remate do brasileiro que sacou de novo a defensa do Celta por medio de Óscar Vales. Flavio. O centro de Flavio. La parada de Dutriel. Cousa Dutriel. Tocou Naivet. Pachi Salinas. Tamén Gudel. Pica fora de xogo. O árbitro de Gudel. O público coruñés agora trata de animar o seu equipo nesta recta final de partido. Son 40 desta segunda parte en Riazor. Deportivo 1, Celta 1. Xoga Naivet. Aino con Basir. Devolve Basir unha vez máis para Naivet. Ramis. Ramis que recibía aí a presión para xogar o balón. Perdeu Bonisela e saque de banda de novo que corresponde ao Celta. E
Víctor Manjarín, que acaba de salir dos vestuarios, veu pro banquiño a acabar de ver o partido os últimos 5 minutos desde aquí, desde o banco con seus compañeiros. No se quiere perder este final de partido Javier Manjarín nos dous bancos. Nerviosismo pola incerteza do marcador e por este tramo decisivo do partido. É Songo, que xoga con Elder. Elder para Mauro Silva. De Mauro Silva, xoga de novo con Elder. Elder abre a pelota a banda izquierda donde recibe Bonisel. Luisón, aí está o brasileiro, quere marchar, non pode porque a entrada de Eggen impediu-no. Falta favorable ao Deportivo. A repetición da falta indicaba a Brito Arceo. Falta que vai botar Fran. De novo para o remate. Naibet, Elder sube un ataque. Tamén a presencia con altura de Ramis. Pero cortou Maciño. Volve o balón a Fran. A pelota que se marchou pola liña de banda. Por lo tanto, el saque favorable ao Celta. O saque que vai facer o cadro vigués. Michel Salgado. Quiso saque, cortou Maciño. Salinas. Gudel para Carpin. Carpin xoga con Mostovoy. Mostovoy con Carpin. Ven a parede de Mostovoy. Anticipación de Naibet. Pero despese de Songo, que non quería problemas. Mandou a pelota a bancada. O saque que corresponde ao Celta. Saque que vai facer Michel Salgado. Mostovoy para Maciño. Maciño de novo con Mostovoy. Maciño, Michel Salgado. O recorte deste. Continúa pola banda dereita ante a presencia de Bonisel. O centro de Michel Salgado. Elder, que endeixa para Mauro Silva. Pesa Mauro Silva. Pelota sairá pola liña de banda de novo. Un novo saque para o conxunto de Javier Irureta. Mira que ademais as forzas non son moitas xa para este final de partido, nin no Celta, nin no Deportivo. Pero si hasta chuvia, que caen con máis forza que nunca. Pois aí está a indicación de Morique Martínez de ben certo, que agora sí que está chovendo intensísimamente sobre a Coruña. De novo levanta a bandeira o asistente de Brito Arceo, indica a posición de fora de xogo de Vlado Gudel. E Naibet, que xoga en defensa para o Deportivo. Abriu ese balón para Armando. Elder. Corta Óscar Vales. Mostovoy. Está pedindo o balón Geli. O pase de Mostovoy. Foi Frouxo. E non chegou a Geli. Cortando Elder. Xoga con Mauro Silva. Entramos no último minuto do partido. En Riazor co marcador de Deportivo 1, Celta 1. Houbo falta sobre Fran de Michel Salgado. Os dous galegos que se viron as facianas durante todo o partido. Falta que sacou Elder. Aí está Luisón. Vaya xogada ao brasileiro. Xogada persoal chegando desde atrás. Deixa para Mauro Silva. Mauro Silva quen abre para Bonisel. O centro que pode facer Bonisel. Non, quiso apoyarse en Flavio. Centra agora Fran. Buscando a Ramis. Está libre Ramis aí. Terá que deixar atrás para Armando. O centro de Armando. O lanzamento de Mauro Silva que petou nas costas de Maciño. E Naibet, quen xoga para Mauro Silva. Elder. Recibe Elder. Presiona a Vlado Gudel. Armando con problemas para sacar ese balón. Conseguiu marchar Armando de Geli. En principio conseguiu agora. Comete a falta Geli sobre Armando. Cumprido o tempo regulamentado. Entramos no que queira engadir Brito Arceo a este primeiro derbi galego da temporada. Primeiro choque entre galegos en Riazor con igualdade ata o momento no marcador. Lembren que na temporada pasada aquí o Celta co Deportivo empataran a 2 goles. Empatados foi o marcador final. Reparto de puntos, por tanto, como está sucedendo hoxe. Flavio quiso sorprender con un lanzamento directo. Pero a pelota saiu ás bancadas. Vai haber saque de portería de Teruel. Non toma demasiadas presas para facer o saque. Pasa 1 minuto
Los 45 regulamentados. Editriel. Que non te presan dudas. José Manuel Corral. A súa estrea en Riazor. A súa estrea como primeiro técnico en Samamés. Empatou a 1 e hoxe está colleitando o mesmo marcador. Pasa agora para Mostoboi, pero estaba o ruso en fora de xogo ante ese pase de Vlado Gudel. Vai sacar a falta Elder. E final do partido. Brito Arceo, que indica o final dos 90 minutos, o final do derbi. Acabou o encontro en Riazor con marcador de Deportivo 1. Marcou Luisón no minuto 30, Celta 1. Empatou Pache Salinas no minuto 37.